Europa nunca, xamais estivo unida. Xamais, nos miles de anos de historia que tuvo, xamais estuvo unida. Este é o xenio de Europa. O sea, o espírito de Europa é estar fragmentada políticamente. E máis, esa é a raíz do seu éxito histórico. Estar fragmentada históricamente. O proceso de unificación de Europa nun superestado europeo, que distingamos, unha cousa é o mercado común, que é unha boa idea, que simplemente establecer sistemas de libre de tránsito, de mercadorías, de capitais ou de persoas entre os países europeos, outra cosa é crear unha superestructura política, un Estado europeo, un Estado como o Estado Federal americano, non? Ou o brasileiro, crear un Estado por riba dos demais que se impoña sobre o resto. Eso é totalmente alleio a Europa. Totalmente alleio. Nunca na historia dela tuvo nada semellante. E vai contra o seu espírito. Eu creo que vai fracasar. Non pode, máis, non pode nin creo que sea unha boa idea. De feito, nos 30 anos que levamos como Unión, porque a Unión Europea como tal se fala dos acordos de Maastricht, que foron en 1992. Se levamos 30 anos con ela. Desde entón, cuáles foron os logros de Europa? Cuáles foron os logros do euro? Non? Os logros, foi un gran desenvolvemento económico, foi unha moeda superestable. Qual é o logro que hai? Non, estancamento. A nivel xeral, obviamente, hai zonas que van ben e outras van peor. Pero a Unión Europea que ficou estancada precisamente por esa falta de dinamismo que tiña cando era antes, cando competían os estados cos outros, cando estaban a competir entre eles por mellores leis, por mellor moeda, por mellor cualidade dos produtos, por reputación, por a competencia cultural, non? Literaria, musical, era un mundo moi rico, que estaba todo o día a competir, e agora é unha especie de deserto, gestionado por Bruselas, estancado, que non é capaz de facer nada, que ni siquiera ten voz nos asuntos, nin debe tela, non?